Vale, bien. Hola, boa tarde a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria 9 de xunio de 2022 ás 20 horas. O primer punto do orde do día é o expediente 1907/2022 e a elección xuíz de paz titular. Señor Ruiz, ten a palabra. Ben, boas tardes a todos. Vou facer unha lectura en síntese do aprobado na comisión. A Comisión Informativa número 2, especial de Contas, Organización, Réxime Interior, Economía, Facenda e outros, reunida o 22 de 5 de 2022, na sesión celebrada na data que acabo de indicar, adoptou o seguinte acordo. En primeiro lugar, douse conta dos aspirantes admitidos ao proceso de selección. E vista a documentación presentada, a Comisión emiteu o informe proposta indicando que o candidato idóneo era Francisco José Bugallo Otero, sendo a proposta a seguinte. Primeiro, elixir o amparo do previsto no artigo 6 do anexo terceiro, polo que se aproba o regulamento número 3/1995 de 7 de xuño dos xuíces de paz a don Francisco José Bugallo Otero. Segundo, remitir de conformidade co previsto nos artigos 101.3 da Lei Orgánica do Poder Xudicial e 7.1 do anexo terceiro do regulamento número 3/1995 de 7 de xuño dos xuíces de paz o presente acordo ao xuzgado decano de Ribeira para que eleve a sala do Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, certificándose por parte do secretario os extremos ao que se refire o artigo 7.2 da precitada norma. Sométese esta proposta a votación, tendo a mesma unha aprobación unánime dos presentes. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Moi ben, queda aprobado con 17 votos. Bueno, pois ben, queda aprobada a proposta de novamento do novo xuíz de paz de Boiro, o señor Bugallo, que contará co respaldo unánime conta co respaldo unánime desta corporación municipal, contará sempre con este concello para todo o que precise a prol de Boiro. Estamos seguros de que cumprirá rigorosamente coa lei e realizará o traballo de xuíz de paz con xenerosidade e rigor. Agardamos que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia realice pronto o seu nomeamento definitivo e poda incorporarse ao xulgado de paz. E recordamos tamén hoxe a Francisco, que desenvolveu a súa labor dende o ano 1989. Estou seguro de que será recordado cunha gran figura de Boiro, pois doulle esmero e categoría a función de xuíz de paz. Moitas gracias. Pasamos ao segundo punto do orden do día, e o expediente 800/2022, a aprobación inicial se procede do ditame de aprobación da ordenanza para o uso da lingua galega no Concello de Boiro. Señor Antonio García, primer turno de intervención. Señoradores, o primer turno ten a palabra. Bueno, pois, boa tarde a todos e a todas. Bueno, primeiro indicar que como os que nos acompañan aquí no Salón de Plenos o saben perfectamente, pero tamén para o que nos escoiten, se vai ou se propón a aprobación de forma inicial dunha ordenanza do uso do galego no noso Concello. Esta aprobación inicial desta ordenanza é un documento que trasládase dende a Consellería de Normalización Lingüística a este pleno, donde tivo unha exposición previa de consulta e de participación a través dun mecanismo que permite, a través da páxina web, poder recibir suxerencias por parte da cidadanía en xeral. Mesmo tamén se remitiu aos distintos grupos da corporación para que pudera facer suxerencias previo a este documento. Certo é que agora, evidentemente, unha aprobación inicial, que se vai abrir un período novo de alegacións, onde os grupos da oposición tamén poderán facer as súas achegas, donde tamén haberá un trámite de audiencia para colectivos específicos nos que se lle notificará individualmente para que acheguen as súas suxerencias ao texto. E un pouco que se pretende que este documento sexa o marco de traballo a desenvolver en materia de normalización lingüística no noso Concello. Nos últimos tempos estivemos facendo un traballo de reconfiguración da área de normalización lingüística no noso Concello, donde, ademais do persoal que xa
traballaba de forma habitual nunha parte do seu horario para políticas de desenvolvemento do noso idioma, reforzamos ese departamento cunha chega de outra persoa que vai a dinamizar tamén a área de normalización lingüística. O que pretendíamos dende o goberno pois era, ademais de traballar no ámbito da cultura e na educación, como se viña facendo, pois abrir outros ámbitos de traballo, como pode ser no ámbito do desenvolvemento económico, entendendo a lingua galega tamén como un factor de dinamización económica do noso concello, ou como se pode poñer en valor a actividade económica a través da utilización do idioma propio do noso país. Tamén chegar ao ámbito social coa posta en marcha dun programa específico en colaboración con Cruz Vermella para formar e dar formación en materia de lingua galega a persoas inmigrantes, que é un xeito tamén de socializar, de coñecer e de compartir culturas, tanto eles que chegan ao noso concello como a nosa cultura, e poñelo en valor. E tamén, un traballo importante que estamos a desenvolver tamén a hora de introducir outros aspectos destacados propios da memoria do pobo, ou mesmo tamén no ámbito das novas tecnoloxías como unha ferramenta de introducir o galego, que nestes momentos é minoritario con respecto a outros idiomas como o inglés ou o castelán. E digo isto porque eu creo que este documento é importante poñelo na práctica, poñer esta ordenanza, aprobala por esta corporación municipal, porque tamén vexo moitas veces que no día a día da práctica diaria teño que insistir en cambios de sinalización, cambios en que as empresas adxudicatarias das distintas obras teñan unha referencia que sexa o galego, que non como maioritariamente utilizan o castelán, a través das empresas de servicios, a través dos cambios e da sinalización que en este momento maioritariamente están a desenvolver como práctica habitual o castelán, e creemos que por parte do Concello e por parte de facer un impulso do idioma galego, creemos que é importante que teña un respaldo tamén normativo, como pode ser unha ordenanza para poder achegarlle a estas empresas a necesidade de tamén impulsar a lingua galega en estes ámbitos. Pásame moi a menudo, é certo que na práctica diaria estou de forma continuada tendo que instar as distintas entidades a sensibilizar, a que promovan, a que utilicen a lingua galega en toda a sinalización que existe no noso concello, e por eso creo que esta normativa nos vai axudar un pouco máis a socializar a norma, e que non só sexa coas distintas mocións que temos presentados en numerosas ocasións os distintos grupos da corporación, sino que sea este documento base. Creo importante que debe de ser un documento de todos, e por iso a miña primeira parte da intervención iba no camiño da participación, de que sea construído entre todos, que o documento sexa o documento de todos, que é un documento vivo, que houbo posibilidades de facer alegacións previamente, pero en este momento tamén insto os distintos grupos e insto a cidadanía en xeral a que participen do texto e que fagamos que este documento sexa un documento de todas. O galego creo que debe de estar ao marxen de calquer tipo de cuestión, e creo que é moi importante que todos e todas podan participar no documento. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Boa tarde, gracias, señor presidente. No BNG imos a votar a favor desta ordenanza, e imos a votar sempre a favor de aquelas iniciativas que se presenten e que respeten, fomenten e promovan o uso da lingua galega. Ao longo da legislatura, dende este grupo, dende BNG, xa tivemos que presentar algunha moción solicitando precisamente que se cumprise a normativa en materia de lingua, e se esta ordenanza agora vai a contribuir a que se deixen de cometer eses erros que se veñen cometendo hasta agora, que son habituales, e que o BNG ten que estar sempre encima, benvido sexa. Entón, evidentemente, imos a votar a favor. Gracias, señor Suárez. Primer turno, señor Diego. Sí, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes.
unha consulta, señor secretario. Si votamos, como dixo a compañeira de Boiro Novo, é a aprobación inicial, si o grupo vota afirmativamente, pode presentar alegacións despois ou se considera que non? Está a falar. Ai, perdón. Sí, podría presentar alegacións igual. Moi ben. Pois nada, vamos a votar a favor, porque a nosa intención é estudialo en detalle e vamos a anunciar a extensión por si non era correcto presentar as alegacións. En principio votamos a favor e estudiaremos se hai que presentar algún tipo de alegación para mellorar o texto. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. As administracións locais temos a responsabilidade de protexer, fomentar o uso da lingua galega tal e como se establece pois na propia ordenanza, onde recolle que o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego en 2004, recolle como obxectivos específicos para a administración local consolidar o papel normalizador das corporacións locais e das deputacións por medio da generalización do uso do galego como principal lingua de traballo e comunicación cos seus administrados. Bueno, decía que se trata de protexer e fomentar o que resulta ser un patrimonio inmaterial de incalculable valor. Logo, polo tanto, nos imos a votar a favor e decía que un patrimonio de incalculable valor en tanto que foi a lingua vehicular do noso pobo durante séculos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio Rodríguez, ten a palabra. Segundo turno de intervención. Gracias, señor alcalde. Nada, anunciar o voto a favor tamén desta ordenanza. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, señora Torrado. Señora Suárez. Sí, ten a palabra. Gracias. Ben, antes dixen que ao longo da legislatura tivemos que presentar algunha iniciativa para que se respetase a normativa en materia de lingua. E, bueno, espero que non haxa necesidade de que teña que estar xa aprobada definitivamente esta ordenanza, pois para que se corrixan algunhas cousas que están acontecendo no Concello. Porque reflexado nun papel está moi ben, pero logo na práctica vemos que algo que xa denunciou ademais o BNG neste pleno, ademais creo que xa fai máis dun ano, é o cartel dos parruliños que está no Río Obreiro, non den de comer a los patitos que se empachan ou non sei que con pan, ese sigue estando en español, hasta a semana pasada polo menos ainda estaba. E logo vimos de comprobar que esta mesma semana nun luminoso que se puxo en frente do Instituto de Espiñeira, un luminoso que di modere su velocidade. Gracias, e en perfecto español, cando estamos en prol da lingua, pois, polo menos, que esta ordenanza sobre o papel sirva para algo tamén na práctica e que esas cousas, pois, evitemos que pasen. Quero recordar que ainda no último pleno ordinario houbo, dende o BNG, pois, se solicitou que, por favor, nun rogo, se cambiase unha cartelería de toponimia, concretamente do topónimo de Triñás, que estaba tamén en español. Entón, sobre o papel sí, pero sobre a práctica, pois, queremos tamén ver ese resultado. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo turno. Sí. Do goberno, sí, ten a palabra, sí. Pero basicamente en alusións, porque efectivamente sí que lle acabo de dicir a compañeira que sí, efectivamente esa señalización a que fai vostede referencia no lugar de Espiñeira, sí, éramos coñecedores. O luns, porque eso se colocou a semana pasada, quero recordar, pois lle manifestamos que era un pouco que decía na miña primeira intervención, que hai que estar continuamente encima, vendo os distintos movimentos, ver cando van a executar as obras, e a empresa, efectivamente, a empresa adxudicataria, pois, utilizou a lingua castelán, e eu nun escrito que lle remito o día 6 de xuño, que acabo de entregarme aquí a compañeira, pois lle pedí á empresa que fixera o cambio pertinente para que esa sinalización estivera
na lingua galega. Do mesmo xeito, eu tamén en numerosas ocasións teño solicitado ao Pleno, mesmo en concreto, esa sinal de toponimia que se fai referencia do cartel de Triñáns, en concreto 26 de xaneiro de 2020, tamén o trouxen a este Pleno municipal, e eu creo que é importante que aquí, que pouco a pouco, calquera incidencia que podan detectar, se intentará solventar. Eu o denunciei, o demandei cando estaba na oposición, e pouco a pouco o hai que facer dentro do goberno, e neso estamos, en ir avanzando, ir pasiño a pasiño e ir modificando aquelas cuestións que pouco a pouco podamos ir resolvendo entre todos e todas. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día, o expediente 1279/2022, unha ratificación se procede á inclusión na orden do día da proposta da Alcaldía sobre a aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da tasa de dereitos de examen. Según o Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales, o artículo 82, e tamén o noso artículo 24 do ROM, o alcalde e presidente, por razóns de urxencia debidamente motivada, podrá incluir na orden do día a iniciativa propia ou a proposta de algún dos portavoces asuntos que non han sido previamente informados pola respectiva comisión informativa, pero en este suposto non podrá adaptarse a acordo algún en estos asuntos sin que o Pleno ratifique a inclusión do orden do día. Por eso, a urxencia foi debida, tal como se dixo na comisión informativa, ao coincidir o día da convocatoria da comisión informativa co derradeiro día de alegacións. Entón, vamos a votar esa urxencia, esa ratificación, e, votos en contra, abstencións, votos a favor, abstencións, dúas abstencións, votos a favor, 15 votos a favor, 2 abstencións e 0 en contra, polo cal vamos a incorporar este punto no orden do día. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Sí, moitas gracias. O problema do transporte é o punto número 3. No 3, todo? Sí, no punto número 3. O da tasa fiscal, da ordenanza fiscal. Señor Antonio Rodríguez, primer turno de intervención. Señora Torrado, primer turno de intervención. Señora Suárez, primer turno de intervención. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, simplemente imos anunciar que nós non imos a apoiar esta ordenanza. Máis que nada polo actual contexto de crise. Entendemos que calquera persoa que ven un proceso selectivo ven para mellorar as súas condicións. É ben certo que está exenta ou que se bonifica as persoas que están no paro, pero moitas veces hai persoas que con un sueldo mísero están soportando as cargas familiares. Entendemos, ademais, que cando veñen un proceso selectivo é porque queren mellorar as súas condicións laborais e, ademais, preséntanse en varios concellos á vez. Se teñen que pagar as tasas que en moitos por aí xa cobran de varios concellos, ademais, nun contexto de caristía, onde os prezos de cada cousa, cada vez de produtos básicos de alimentación, de carburantes, cada vez son máis elevados, pois non entendemos que sexa o momento de aplicar unhas tasas para esa cuestión. Igual en outro momento, pois sí, pero ademais que vimos da pandemia da COVID no que moitos sectores e moitas persoas se viron perxudicadas e estamos pedindo bonificacións sempre para determinados sectores que se lle axude para salir un pouquiño da situación de agravio económico na que se atopan. Agora sumamos a maiores o que falaba da carestía. E o momento non nos parece o ideal como para empezar agora a cobrar unhas tasas por dereito de examen. Entón, por ese motivo, dende BNG imos a votar en contra. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, primer turno de intervención, ten a palabra.
Gracias, señor alcalde. Bueno, logo de falar cos distintos departamentos municipales, o Goberno tuvo a ben presentar esta proposta de aprobación inicial para esta ordenanza para, bueno, en base aos informes que nos chegan de tesorería e que están aí no propio expediente e a experiencia, sobre todo nos últimos procesos que se teñen dado no Departamento de Personal deste Concello, bueno, pues todo a participación en estes procesos. E por eso a aprobación inicial aquí. Bueno, hubo unha exposición previa da mesma, onde non se presentaron ninguna exposicións, nos próximos meses e bueno, ca a súa aprobación, se que sale para adiante, abrirás un período de alegacións onde será posible, bueno, pois alegar as cousas de mellora que se estimen oportunas para enriquecer a mesma, nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. El primer turno, señor García Díaz, ten a palabra. Segundo turno, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, imos a votar a favor. Sí. Vale, moitas gracias. Señor Antonio García, segundo turno. ¿No? Señora Torrado, segundo turno. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, encanto que se alega na necesidade desa ordenanza, que é evitar que se presenten participantes en masa a un proceso selectivo que, bueno, que supón moita carga de traballo, entón se lle cobra unha tasa, pois evitaríase que a xente que realmente non está interesada en concorrer no proceso selectivo pois non se apunte, pois entendemos tamén dentro do NEGA que iso non demostra para nada, que non está demostrado que para que se cobre unha tasa se vai a reducir o número de participantes que queiran acceder a ese proceso selectivo. Non llevemos relación. De feito, pasa moitas veces en oposicións á Xunta que hai miles e miles de matriculados e despois, por condicións familiares que todo o mundo ten ou circunstanciais da vida mesma, pois despois non poden ir e non pasa nada. Entón, o cobro da tasa nin sequera está garantizado que vai a reducir o número de persoal matriculado ou que se apunte ao proceso selectivo. Agora, se o Concello o quere, baixo esa xustificación, meter como unha vía de recaudación de ingresos, de meter máis cartos no Concello, pois entendemos que a día de hoxe hai bastante remanente do tesorería, como que non tampouco é o momento necesario nin o oportuno. Entón, polas condicións temporales e circunstanciales contextuales que expliquei antes, pois redundo no noso voto contrario. Bien, moitas gracias, señora Suárez. Segundo turno, señor Ruiz. Bueno, explicar que para nada se trata de facer medrar as arcas públicas, e vou a facer referencia a un dos últimos procesos que se levaron a cabo, que foi o de arquitecto, a un proceso onde se presentaron 17 personas, onde hubo que valorar toda esa documentación, onde hubo que realizar o proceso selectivo, onde a tesoreira municipal informa que todo ese proceso tuvo un custe total de 22.994 e ninguén pagou nada por participar no proceso. O examen viñeron 3 personas. Non se trata de enriquecer as arcas públicas, trátase de poñer un mínimo de límite á participación para aquel que de verdad está interesado e cas bonificacións que se estiman na propia aprobación da tasa, que haya unha normalización para a presentación dos candidatos e non que se presente aquí pois todo o mundo, porque claro, como en Boiro é gratis, estos 22.994 euros abonaos os veciños de Boiro. Estos non caen del cielo, o sea, o proceso ao final pagan os veciños. E con esta tasa que estamos aprobando, estamos intentando, ordenar un pouco a participación, que con esta tasa non se vai a pagar de todo o proceso, simplemente intentamos ordenar a participación, nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias. Si en principio podemos comprar parte dos argumentos do BNG e do PSOE, nos vamos a anunciar que vamos a votar a favor. E sobre todo, despois de falar con distintos representantes sindicais do Concello que apoian a esta tasa,
E sobre todo porque ahora veñen distintos concellos, distintas administraciones locales con unha consolidación de plazas. Isto causaría un gran perjuicio a aquelas persoas que presentaran nos 313 ayuntamientos que existen en Galicia gratuitamente a súa solicitud. Entonces, creo que basicamente esta ordenanza, creo que, aínda que non se atreveron a decirlo, creo que se trae principalmente por esa historia. Es decir, aqueles que estén interesados realmente na plaza, aquí vexo que a tasa máis alta son 30 euros, non? Entonces creo que tampouco vai supoñer un esforzo tal. E o que este interesado nesa plaza, pois bueno, pois que presente adecuadamente. Por eso nos vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar a votación deste punto número 3 do orden do día. Votos en contra? 2 votos en contra. Abstencións? Votos a favor? 15 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto número 3. Moi ben, pasamos ao punto número 4 do orden do día. O expediente 2606/2022 é unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre a aplicación de solucións aos problemas de transporte público. Señor Rodríguez, señor Antonio, señora Torres, sí, ten a palabra. Señor, sí, ben, boa tarde. Bueno, estamos na era da precariedade dos servicios públicos e isto, como non iba a ser menos, pois tamén é un problema que temos, vai pouco a pouco precarizándose máis e centrando aquí no servicio público a nivel comarca e a nivel concello concretamente, pois habería moitas cousas que susanar e que mellorar. Poñemos na exposición de motivos exemplos de xente que vai aos institutos, que despois hai que buscalos porque non hai horarios de autobuses. En fin, de acordo que é moi complicado coordinar todo, pero entendemos que hoxe en día habería mecanismos para poder melloralo dentro do posible e entón por eso esta moción para que se intente instar ao organismo da Xunta a que obrigue a empresa concesionaria a mellorar estes horarios, a mellorar a información á xente, aos usuarios, colocación, pois hoxe en día hai mecanismos dos GPS nos autobuses, a ver por onde andan, canto lles falta para chegar. Xa non digo cousas que hai noutros sitios de avisos nas paradas, timbre, para que xa o conductor do autobús este preavisado e sepa que ten que parar en esa cousa. Xa non se vai máis alá, pero polo menos o máis básico que se adopten esas medidas para mellorar ese servizo. Grazas. Moitas gracias, señor Carlos. Sí, señor García Díaz, segundo. Sí. Señor Rodríguez, ten a palabra, segundo turno de intervención. Sí. Bueno, ahora sí. Moito me temo que o problema do transporte é un problema que non fixo máis que empezar. A pérdida de calidad no transporte colectivo e no transporte por carretera en particular, decía, é probable que vaya en aumento. É probable porque, se facemos un pouco de retrospectiva, vemos de onde vimos e vemos onde estamos ahora mismo, atopámonos con que no ano 2004 se fixe unha prórroga das concesións, unha prórroga que implicaba unha modernización do sistema concesional, non só da flota, sino tamén dos sistemas de información para o viaxeiro, mediante a instalación de pantallas nos servicios regulares, nas paradas. Plantexábase tamén unha sincronización dos horarios dos distintos concesionarios, de maneira que se unha persona sae de Cabo de Cruz para ir ao Hospital do Barbanza, chegue a Boiro e non teña que facer unha espera maior de 15 minutos, e o mesmo cando ven de volta, por poñer un exemplo, non? Pero así en toda Galicia. Realmente, isto ocorreu no 2004, e aí Galicia non supo defender o seu
feito diferencial, e o feito diferencial é a enorme dispersión poblacional que temos. Isto viñase sustentando non vou estenderme demasiado, pero viñase sustentando con un dereito de preferencia que existía en relación co transporte de uso especial, que eran os transportes escolares. Eso desapareceu, Europa determinou que a prórroga concesional era ilegal, e entón, a partir dese momento, tirouse a toalla e adoptouse a decisión obligados por Europa de licitar, de sacar a concurso todo o sistema concesional en Galicia. Que pasa? A consecuencia natural. Por unha parte, os operadores tratan de buscar prioritariamente os servicios regulares que se sabe que teñen viaxeiros, a ratio viaxeiros kilómetros, porque o que nadie está prestando servicios, nadie ten un negocio da naturaleza que sea, se non é porque ten unha rentabilidade, porque ten un retorno. Entón, no momento en que se sacan a concurso, logo ocurre outra cousa tamén, e isto sí que é grave para o usuario, é grave para a comunidade autónoma, é grave para o país, que é unha concentración de servicios en mans de un único operador. Supostamente, os pregos iban a protexer esa porcentaxe para que os operadores que viñan practicando servicios e viñan practicando de unha maneira satisfactoria poderan manter o seu statu quo, non? Dentro do que é o libre concurso que se establecía nos pregos. Pero, bueno, a través de distintas fórmulas, determinados operadores conseguiron entrar en unha porcentaxe elevadísima na inmensa maioría das concesións existentes en Galicia. Que ocurre? Que vai a ocurrir a partir de agora? Bueno, o primeiro, o que temos que lamentar é que ese plan de modernización que se pretendía e que ademais costou unha cantidad de diñeiro importantísima, se chegaron a instalar PC ubicas nos autobuses, chegaron a instalar GPS, chegaron a instalar... Eu podo decirvos, sabedes que procedo do sector, podo decirvos que teño pantallas na casa, tanto de seguimento de pantallas de ordenadores, como pantallas para ubicar nas paradas dos autobuses. O sea, ese proceso parouse. Era un proceso con diñeiro público, era un proceso no que, pues, como ben decía Carlos, o viaxeiro recibía información do tempo que tardaba, o tempo estimado de chegada do autobús á parada, pero bueno, que en este momento, fíxate que eu xa non sería tan ambicioso. Eu xa me conformaría con que estuveran señalizadas as paradas, con que a parada puxera parada de bus e o nome do operador, e tuvera ali, bueno, aquí si está, pero tuvera ali un horario escrito que entendera todo o mundo. E digo todo o mundo porque aquí entran diariamente no Concello moitas persoas, sobre todo maiores, a preguntar: e a que hora teño autobús para Santiago, a que hora teño autobús para Ribeira? Entón, desde logo, o que non podemos, porque ademais vai un pouco na dirección contraria, o que non podemos é adoptar o discurso de que imos a fomentar o transporte colectivo, de que imos a impulsar cambios nos hábitos de mobilidade, e logo actuamos na dirección contraria ou simplemente non actuamos. Impulsalos e facer cousas para que gañen terreno esos hábitos de mobilidade, non? Entón, pois, por exemplo, en fin, marcamos paradas de autobús, estacionamentos de vehículos turismos en unha parada de autobús, o que estaremos facendo é penalizar ao usuario que utiliza o transporte colectivo e estaremos favorecendo o que utiliza, contamina, ocupa, etcétera, co seu vehículo particular, non? Cando un autobús pode tirar 50 viaxeiros e aforrarnos 50 plazas de estacionamento. Pero, bueno, non quero seguir por aí. O que quero decir é que deberíamos ser un pouco máis coherentes a todos os niveles, tanto a nivel autonómico como a nivel local, como a nivel nacional. Realmente queremos impulsar, fomentar, protexer, pero con toda sinceridade, non facelo de cara á galería. O transporte colectivo hai que adoptar medidas para que este gañe usuarios, e a realidade é que
leva 25 anos en caída libre. Temos unha pérdida constante de usuarios, isto é a realidade, e logo isto en que se traduce? Pois que se reducen expedicións, e a Xunta de Galicia pois vese atada de mans para decir nada, porque en un momento dado un operador que move 3/4 dos servicios regulares en Galicia pode amenazar con plantalos, e non hai alternativa, en este momento non. Entón, a partir de ahora, insisto, ou se adopta algún tipo de medidas, porque, bueno, xa os plegos xa foron bastante laxos en ese sentido, no de que non implicaba unha modernización do servicio como tal, unha actualización para gañar usuarios, e de alguna maneira garantizar que esa rede de transporte que vertebra Galicia e que a vertebraba, ademais, de maneira que aqueles povos que non teñen poboación suficiente para facer rendible un servicio de transporte puderan seguir facendo, non? O tes máis, vou ser un exemplo onde coexisten os viaxeiros co transporte escolar, pero hai outras moitas fórmulas que poderían adoptarse, pero insisto, moito me temo que isto non fixera máis que empezar en canto a perda de número de expedicións, a pérdida de calidade, incluso a perda de calidade tamén no trato dos propios profesionales do sector de cara ao usuario. En fin, me gustaría ser optimista e pensar que as novas tecnoloxías, incluso a vontade da propia Consellería de Mobilidade vai por outra vía e ten plans para revertir esta tendencia, pero, insisto, eu creo que non é así, desgraciadamente. Así que, polo tanto, bueno, pois non cabe máis que lamentalo e pedir que, pois, desde cada sitio, desde cada punto no que estamos a padecer, pois xa as primeiras actitudes, pois un pouco, digamos, dos oligopolios, pois empecemos a protestar e empecemos a decir que non estamos dispostos a aceptalo. Nos imos a votar a favor, evidentemente. Gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señor Antonio Garcías, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nada, desde Iceboiro vamos a apoiar tamén esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Carlos Ansoa, segundo turno de intervención, ¿no? Señor Ruiz, segundo turno, ten a palabra. Sí, nós tamén, do Grupo Socialista, imos a apoiar esta moción que nos presenta hoxe aquí os compañeros do Bloque Nacionalista Galego. Vai para ano e medio xa deste concurso, desta licitación, que xa se ten dito aquí, borrou do mapa a moitos actores locais que coñecían a idiosincrasia, que movían os nenos aos colexios, coñecían as rutas, coñecían as necesidades, bueno, quitounos do mapa. Nun principio, cando se puxo en marcha o servicio, bueno, os erros se podían entender como normales, era unha nova empresa que se facía cargo da concesión, pero, bueno, ano e pico, vai para ano e medio xa despois, as queixas dos usuarios e a cada vez menos usual o menos uso deste transporte público indica que algo se está a facer mal, non? Liñas suprimidas, innumerables e crónicos retrasos no servicio, falta de planificación a hora de poñer en marcha unha rede eficiente de transporte público. Como digo, as queixas son variadas, non? Nós, dende a agrupación comarcal do Partido Socialista, coñecíamos que era un problema que englobaba a varios concellos desta comarca, e fixemos unha consulta o pasado 5 de abril no Parlamento de Galicia, onde unha parlamentaria socialista fixo a consulta á propia conselleira, non? Por que na comarca do Barbanza? Bueno, porque pola nosa situación xeográfica, aquí xa das unha casuística. Se o sistema de transporte público fose eficiente e atractivo, a xente podería vivir en Boiro e estudiar en Santiago, podería vivir en Boiro e traballar en Santiago, ou podería desplazarse en servicio público, se, como digo, fose eficiente e atractivo a ese hospital que temos de referencia, que sigue sendo da capital de Galicia, non? A pregunta da nosa compañeira no Parlamento de Galicia, a conselleira, bueno, pois axustes e máis axustes en noviembre, axustes en febreiro, e seguimos con axustes e o problema sigue en riba da mesa. Nos, como digo, vamos a apoiar a moción e vamos a trasladarlle á consellería todas aquelas queixas que nos están a chegar, como hasta ahora se fixo,
por parte dos veciños de Boiro e por parte dos usuarios deste transporte público para que, na medida do posible, intentemos entre todos facer deste servicio mellor do que en este momento está sendo. Gracias, señor Ruiz. Señor García Díaz, ten a palabra, segundo turno. Moitas gracias. Pois, desde o Grupo Popular, vamos a apoiar a moción do BNG, a pesar, bueno, do ataque directo ao partido, non? Pasa que o que me extraña que sí, que poden ter moita razón en as queixas que aquí queren trasladar a Xunta de Galicia. Espero que sean tan áxiles para trasladar ya do goberno do que son cómplices, non? Porque non sei se cando se fala moito da Galicia vaciada, da Galicia interior, non sei se saben ustedes as 150 medidas incluídas na Estrategia de Mobilidade Segura, Sostenibilidade Conectada 2030 do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, o anteproxecto de Lei de Mobilidade Sostible, que 23 municipios van quedar sin líneas de largo recorrido. Evidentemente, eu vou a decir algúns dos concellos, como son a da provincia da Coruña, Arzúa e Melide, provincia de Pontevedra, Silleda, Lalín, Forcarei, Porriño e Tui, provincia de Ourense, Ribadavia, Allariz, Trasmiras, Ríos e a Mezquita, na provincia de Lugo, Pontenova, Meira, Guitirizo, Corgo, Baralla, As Nogais, Pedrafita, Palas de Rei, Monterroso, Chantá de Quiroga. Por iso que digo que parece que non é un problema específico solo de Galicia, da Xunta de Galicia, quero decir. É dicir, está claro que a rentabilidade parece que é o que move a estas empresas a reducir a súa frecuencia, os seus servicios, e as concesións, como xa dixo algún compañero, están para cumplilas, non? As condicións das concesións. Por iso nos vamos a votar a favor, porque queremos que a Xunta de Galicia faga, como vigilante destas concesións, faga cumplir as mismas e dé o servicio que lle corresponden aos veciños da comarca. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a votar o punto número 4 entonces do orden do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 2607/2022, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre melloras no lugar da Boliña. Primer turno de intervención. Señor Carlos Ansóar, ten a palabra. Primer turno. Ben, como decimos na exposición de motivos, consideramos que a Boliña é un núcleo singular dentro do Concello de Boiro, está aí uns poucos metros e mantén unhas singularidades propias. Entón, a demanda veciñal, instamos ao Goberno Municipal a levar a cabo as seguintes actuacións, leo textualmente. A primeira sería deseñar aquí chamamos de un plan urbanístico específico, pero bueno, que ninguén se asuste co nome de plan urbanístico, sería unha intervención urbanística tendo en conta que vai a ser a cabeceira do paseo fluvial, o sea, quedaría ben ali, a condicionar o que se pudera ali, non é cuestión de, non é por expropiar e meter ali, a condicionar aquilo urbanísticamente que quede adecuadamente a eso, o paseo. E para eso, o que sería a continuación, organización e recuperación de rúas, de accesos peonís, limpeza de muros, fontes e lavadoiros e solución dos problemas de inundacións. En segundo lugar, establecer medidas que garantan a seguridade viaria. Ali é unha asignatura a aprobar o de facer o de que conviva os peatóns e os diferentes vehículos de mobilidade. Terceiro lugar, mellorar a recollida de lixo, algo que hai que facer en todo o Concello, e na Boliña podía tamén instalarse os composteiros comunitarios. En cuarto lugar, rematar o paseo falado anteriormente, remate do paseo fluvial do Río Breiro. Quinto lugar, acondicionamento da área deportiva de Vista Alegre, coa creación de aparcadoiros, e a posibilidade de adaptar un acceso peonil. Hai camiños antigos, ademais moi
moi bonitos, que se podía, pois, habría que facerse estudios, se merece a pena, pois, que acabaría sendo un parque periurbán e acceder tanto ao cemiterio de Vista Alegre como as instalacións deportivas. En último lugar, sería pois adoptar as medidas precisas para limpar e acondicionar o rego do Obreiro ao seu paso polo prazo ali ao campo de Revelar, a fonte de Berres e os camiños que se coñecen como Cortiña do Can e Camiño do Rexedor. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suar. Señor García Díaz, primer turno, non? Señor Rodríguez, segundo turno. Ten a palabra. Gracias. Bueno, evidentemente non imos a opoñernos a todo o que sea mellor a desenvolver en calquera dos núcleos do municipio, e en particular pois no núcleo da Boliña. Evidentemente ten marxe de mellora en todos os ámbitos, e bueno, e ademais eu creo que ese plantexamento temos que facérnolo non só con respecto ao núcleo da Boliña, sino con respecto a outros núcleos que ao mellor pois merecen un poquinho máis de mimo e atención da que se lleven prestando, ou pois ao mellor estar un pouco, facer un esforzo maior do que se ven realizando, non en todos os sitios ás veces nos chegan as queixas ou as reivindicacións, ou non sempre falan con algunha forza política, e iso non significa necesariamente que estean satisfeitos con como se están a facer as cousas en algún dos núcleos, en algún dos distintos puntos de núcleos poboacionais das parroquias de Boiro. Por iso eu creo que sí que é importante que ás veces todos, penso que un pouco a tentación, non a tentación, senón un pouco o día a día che arrastra, che fai centrarte máis no que o núcleo, pero bueno, isto tampouco quere decir que os teñamos abandonados, en absoluto, ni moitísimo menos, e que non os teñamos presentes, pero é certo que probablemente merezan máis atención da que se lle presta, e iso é un reto, é un traballo que temos que nos temos planteado, pero que ademais temos que impulsar e facer máis presente para que todos os veciños o pulsen, non só que o pulsemos desde o goberno, sino tamén, como digo, os propios veciños. Bueno, vamos a apoiar a moción. Gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, ten a palabra, segundo turno. Sí, moitas gracias. Nós tamén desde Ceboiro vamos a apoiar esta moción, por suposto, todo o que sean melloras para calquer núcleo de Boiro, e bueno, como decían os compañeros do BNG, esta zona é unha zona moi importante, sobre todo polo trazado do camiño do Río Obreiro. Nada, simplemente. Gracias. Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra, segundo turno. Bueno, anunciar o noso voto favorable tamén, algunhas das cuestións, sobre todo as que teñen que ver en materia medioambiental, xa temos proposto en outras legislaturas, e algunhas das cuestións se están executando neste mandato, no relativo a composteiros comunitarios, recollida de aceites de residuos, e ademais xa entrando no que é no núcleo da proposta, e seguindo un pouco o fío do que apuntaba Carlos, sí que é certo que este tipo de núcleos tradicionais, núcleos que ademais forman parte da nosa memoria, da nosa historia como pobo, como pode ser o núcleo da Boliña ou outros núcleos de poboación nas zonas máis rurales, como en Bealo, como en Moimenta. Hai determinados núcleos, espacios que teñen, ademais da historia colectiva e a memoria colectiva do pobo, tamén teñen un entorno privilexiado que é só cuestión de darlle un mimo, un cariño, un tratamento especial, o que dirían os técnicos en urbanismo, un plan especial de posta en valor desa zona, dese territorio, dese lugar, con medidas non só no ámbito urbanístico, sino tamén de dinamización da zona, e eu creo que a Boliña precisamente é un deses núcleos que ten un gran potencial, que ten unha gran historia e que ten tamén un gran valor
patrimonial aquí ao pé do núcleo urbano, sin ir máis alá, nin ir moito máis lonxe do noso concello. Por iso, para verizar ao BNG por esta proposta, con estas accións concretas, que está ben tamén, porque probablemente sean recollidas ou das demandas veciñais ou de que teñan eles coñecemento, pero eu creo que este enfoque de poñer en valor núcleos tradicionais, hai que apostar por executarlo e hai que apostar por dignificar esas zonas tan importantes para a nosa historia como pobo e tamén como recurso incluso a poñer en valor non só para mellorar a calidade dos veciños que viven en eles, sino tamén incluso como recurso a efectos das persoas que nos visitan. Evidentemente imos a votar a favor da proposta que nos traen hoxe aquí. Moitas gracias, señor Torrado. Señor Carlos Sansoar, segundo turno de intervención. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, os compañeiros do BNG poñen o foco en esta moción sobre o lugar da Boliña. Nós, dentro do Grupo Municipal Socialista, vamos votar a favor das propostas que se fan e dentro do Goberno, pois tomamos nota delas para intentar poñelas en marcha en canto podamos facelo. Todas nos parecen correctas e sobre todo o que nos preocupa é a seguridade viaria, que xa se fixo aquí mención a ela e na que levamos tempo xa valorando distintas solucións para intentar corrixila e facer dese lugar un pouco máis seguro. Nada máis, vamos votar a favor. Moitas gracias. Señor García Dieguez, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias. Anunciar noso voto a favor e aproveitar para recordar que o núcleo da Boliña foi un núcleo, creo que bastante ben atendido por o anterior equipo de goberno presidido por Juan José Dieste. Así creo recordar as actuacións que fixemos no rexidor, que había un problema de acceso a baixada aquela, non sei se dan ustedes conta, actuacións no mismo núcleo do hormigonado interior, na que se meteron as recollidas de pluviais. Ustedes incluso executaron o post-2019 do acceso ao cementerio, a parte de atrás de acceso ao cementerio. Aquella solución, daquella manera de cubrir, chegando aquí a calle ancha, cubrir aquella media caña que había, que fixemos que estaba no post do 2019, que deixamos nos aprobado, que, non collía unha acera, entonces, se fixo aquela solución, non sei se arreglou moito, pero, era a solución que había, e creo que non había moita máis que se podía facer, e tamén, como di a señora dos Torres, outra pregunta é que me fixeron varias personas, como é posible que o carril bici
a estas alturas xa este tan deteriorado, porque a pintura... ¿Qué remedio se lle pode poñer? Muchas gracias. Sí. Vou contestar. Respecto, non sei, porque os baños públicos levan abertos desde fai mogollón de tempo. Sobre todo está aberto 2 tramos, o do Riazor e outro antes de chegar a UBI. Levan abertos desde fai moitísimo tempo, desde que o pediron na último pleno. Entonces, bueno, non sei esa insistencia. É verdad que hai que abrir agora a todos, pero sí que hai abertos esos 2 os 7 días da semana. E, bueno, respecto ao tema do carril bici, mellor que lle conteste a concelleira. Si, bueno, non lle vai contestar a concelleira o informe técnico que se solicitou ao director de obras do carril bici, non? Entonces, as conclusións, a obra, vou dar lectura simplemente, porque estamos en un ruego e preguntas, entón non cabe máis que a contestación á súa pregunta. Entón, a obra que indica no encabezado está aínda en prazo de garantía. Falta aínda máis de 10 meses, tendo a empresa adxudicataria depositada o aval para responder ante as posibles faltas de calidade ou de execución. O que comprobou o técnico que asina da visita realizada foron desprendementos puntuais na capa fina de acabado antiesbarante, composta por area de sícile e imprimación de resina epoxi. Únicamente na parte próxima á rúa que baixa dende a Negral detectouse unha falla do soporte composto de lastro de formigón que debe de ser separada tanto no acabado final como no soporte. Como director de obra, foron notificadas as incidencias á empresa adxudicataria para realizar unha visita de obra o vindeiro venres 10 de xuño e tomar as decisións oportunas para a súa subsanación. O técnico que asina considera e somete a criterio do alcalde da concelleira que para ver a correcta evolución da obra executada debería de deixarse pasar alo menos 3 meses máis, xa que as deficiencias afectan únicamente o acabado final e non impiden o uso diario da vía. E en función dos resultados obtidos aos 6 meses da súa posta en servicio, indicar con claridade o procedemento de reparación á empresa adxudicataria. Moitas gracias, señor García Diegues. Señor alcalde. Sí, señor García Diegues, por favor. Bueno, señor Ruiz, unha consulta, nada máis. Non sei se de rogo ou tal, axilice o tema do pasado pleno, as entrevistas cos clubs e as asociacións culturais, para ver se é posible, na maior brevedade, traer unha proposta. Moi amable, gracias. Alguna pregunta máis? Sí? Moi ben. Sí. Dígame. Ben, as miñas, empezo, unha ten que ver con un pouco co que decía Antonio. Fixaredes vos dunha destas empresas que están facendo os carriles bici e eu fixo-me ahora, están ali por a Avenida Barraña, e os empregados, nin material de seguridade, nin cascos, nin cousas para os oídos, quero dicir unha cousa, xa é rarísimo hoxe en día ver traballar así, é un pouco, non sei hasta que punto ten responsabilidade do Concello, pero por riba, hasta para colocar tablas ou pasarelas e demás para os comercios e para os edificios, é que casi non colocan, e xa queren 2 persoas ali naquela rúa. Non sei se o Concello ten máis responsabilidade nesto ou é todo cousa da mesma empresa e, aproveitando isto, tamén decir que tamén hai xardiñeiros que están a cortar sin os protectores adecuados de ollos e de oídos. Outra cousa, na praia de Barraña, onde se xunta a area co césped, se vos fixades hai un camiñiño, pois eso utilizan xente desta que se dedica a trail, estas cousas e entón danlle moita importancia a ese espacio. Entón solicitan ao Concello que cando pase a máquina que limpa, que non lles actúen ali, que lles manteñan ese carreiriño que para eles sei que é moi importante. E, por último, o que se dixo aí fai un par de plenos, o das luces do parque, que se adapten ás horas, que se actualicen, nada máis.
Moi ben, perfecto. Alguna pregunta? Sí. Gracias. O primeiro é un robo no aparcamento que hai aí de Vimieiro, así como entras as primeiras plazas, pois hai un ou dúas, non recordo, que así como aparcas, se queres abrir a porta, pois xa invistes cunha señal que está ali colocada xusto por onde hai que salir do coche. Entón, como non todos temos a axilidade para salir pola porta do copiloto, pois rogaría que se mirase iso. Despois teño unha pregunta que ten que ver coa obra de construción do Mercadona. E o que quero saber é se se autorizou dende o Concello pois esa actuación de tirar toda a fachada que atenta contra, entendemos, a memoria e historia de Boiro, do noso municipio, e que medidas pois se van a levar a cabo pois para que a empresa pois repoña esa fachada ao seu estado original. Gracias. Alguna pregunta máis? Moi ben. Sigue. Señor alcalde, o que lle comentei antes dos baños non mo comentou nadie, e comprobeino eu personalmente, e ou eu minto ou algo pasa. Entón, pode dicir que non minto. Probablemente, non sei. Eu vexo os abertos e os teus cerrados. Cuestión de alguén está mintindo. Bueno, pero bueno, moi ben. Gracias. Gracias. Hemos finalizado o pleno. Gracias.